Esa obra consistió en remodelar a rotonda que tiñamos. A glorieta que existía xa non era de todo eficaz, aquí pasan moitos autobuses e moito tráfico pesado, entón tuvemos que movela 2 metros e a maiores ganarlle na zona das nosas 2 estradas provinciais. Esta obra vertebra en 3 patas. Unha é a estética ornamental de vila urbana que se acaba de conseguir, tamén outro eixe moi importante que é o subsuelo, e a última pata importantísima é a seguridade viaria para os peóns e para o tráfico rodado. E isto é un punto máis do que ven facendo a Diputación de Pontevedra ao longo destos anos, porque a verdade, calquer corruncha donde vayamos, aí está sempre a Diputación de Pontevedra. As zonas peonís, o casco urbano, o que estamos facendo, estradas, saneamiento, bueno, eu creo que aí, desde logo, hai un antes e un despois dun modelo de provincia, dun modelo de facer as cousas, dun modelo equitativo, redistributivo, obxectivo. Eu síntome moi feliz de que a Deputación poida ser o instrumento en ocasións que xunto aos vosos fondos propios permite que se poida facer esta transformación. Creo que somos unha provincia que non ten nada que ver coa que herdamos, creo que Gondomar é un pobo que non ten nada que ver co que herdaches, e iso creo que é a obriga da xente que nos dedicamos á política. Transformar os entornos, as vilas, os concellos para mellorar a vida da nosa veciñanza.